Por Dios, conteme en que podo axudalo. Pois verá, acabo de morrer e pensei que podería entrar aquí no céu. Eu fui unha persoa e... Dígame o seu nome e apelidos. Nicotín Fumeino Puro. Nicotín Fumeino Puro. Pois non, non está a lista de admitidos. Sinto, lle vai a probar sorte ao purgatorio. Ola, bons días. Non me diga máis. Ben vostede do céu ali non lle deixaron entrar. Non si, sempre a mesma historia. Todo o mundo lixe primeiro ao céu, solo recorren a nós como segunda opción. Xa, xa, como é que hai que traballar duro e ali solo pensan en pasalo ben? A ver, tú, digamos o nome. Nicotín Fumeino Puro. Sinto, pero non aparece seu nome por ningún. Vai ao inferno, prove ali. Adeus. Seguro que vostede nunca soñou estar aquí a súa estancia no máis alá. Pero, como non nos admitiron ni no céu, ni no purgatorio, non lle queda máis remedio, é que sí. Ademais, aquí vai estar o que? Ben, ben, deixame unha chacha que teño moito que fazer. E dígame como se chama. Pois, Nicotín Fumeino Puro. Non, non está vostede na nosa lista. Pois ten que ver algunha clase de erro nesa lista, porque senón estou na lista do céu, nin do purgatorio, e agora vostede dime que non avisarme tampouco. Ai, iso sí que non. Aquí as cousas van sempre á perfección, non como aí abaixo na terra. Aquí non coubo ninguna clase de dor nas listas. Ademais, os que controlan todos son Deus e o Demo, que son uns auténticos fenómenos, cada un á súa maneira. E agora que fago? Vai a vostede ao defensor do mal, tocaría aí moi vos abogados, sabe o que lle aconsello. Bos días, que problema ten vostede? Pois verá, acabo de morrer e non estou na lista do céu, do inferno nin do purgatorio. A ver, dígame o seu número de DNI. 2468 13 57 D. Ajá, aquí está vostede, Nicotín Fumeino Puro. O problema é que vostede non tiña que morrer ata dentro de 25 anos. E logo entón, cal foi a causa da súa morte? Pois diagnosticaron un cancro de pulmón e non respondi moi ben ao tratamento. E o caso é que aquí estou. Vostede fumaba por curiosidade? Sí, señora abogada, dende os 15 anos. É aproximadamente unha carretilla ao día. Non o deixei nin cando me diagnosticaron o cancro. Logo, nesas circunstancias, o raro sería que vostede morrese cando lle correspondía. Esa é a razón por a cal o seu nome non aparece nas listas. E non me poderían mandar para o limbo? Ah, non se enterou vostede que o limbo está suprimido desde hai uns anos? Agora xa non existe. Non me poderían mandar para a terra, ata que pasen outros 25 anos. Ai, iso é o que queren moitos, pero non temos acordo de extradición coa terra. A lei é a lei. Pero, entón que vai ser de mí? Ah, o mesmo caso de sempre. Agora botamos as mans á testa. Eso había que pensalo antes de meterse no vicio de fumar. Agora vostede está aquí de xeito ilegal e terá que pagar moitos cartos de multa. Pero iso é imposible, eu non teño cartos aquí. Non se preocupe, aquí témolo todo controlado. Terá que pedir un crédito nun banco e xa está. E logo, e que hai banco? Pois claro que sí, medran coma a escuma. E agora coas drogas, o alcohol,
A cada vez hai máis xente na súa mesma situación. Pode escoller vostede o que mellor se adapte ás súas necesidades. Eu que pensaba que os meus problemas co tabaco remataban ao morir. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round. A mark, a yen, a buck or a pound, a mark, a yen, a buck or a pound is all that makes the world go around. That clinking, clanking sound can make the world go round. Money, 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 money. If you happen to be rich and you feel like a nice entertainment, you can pay for a gay escapade. If you happen to be rich and alone and you need a companion, you can ring ting-a-ling for some mate. If you happen to be rich and you find you are left by your lover and you moan and you groan quite a lot, you can take it on the chin, call a cab.